As empresas Carmencitas Moda Infantil, Grupo Informático de Galicia, Chester Mobiliario, Alcampo Vila García e Serviocio recibiron un importante recoñecemento da man da Fundación Mapfre, baseándose no compromiso das mesmas coa integración laboral. O acto, que tivo lugar no Real Club Náutico de Sanxenxo, asistiron numerosas personalidades, entre as que se atopaba a Infanta Elena, directora de proxectos da Fundación Mapfre. Oportunidades que se materializan en proyectos de vida, de la mano de empresas comprometidas, como las cuatro, cinco empresas que reconocemos en este acto. Carmencitas Moda Infantil, Grupo Info, que es Grupo Informático de Galicia, Alcampo Villa García de Arousa y Serviocio. Empresas a las que transmito mi más sincera enhorabuena por su implicación y compromiso con la contratación de personas en situación de desempleo y en riesgo de exclusión social. Durante o acto, representantes das entidades e traballadores como Pedro recibiron con moita ledicia este recoñecemento. Para mí, tener un puesto de trabajo me supone aprender cosas nuevas, ganar dinero, colaborar en casa y me hace sentir mejor. Quiero dar gracias a la asociación y al campo por darme esta oportunidad. Unha mención especial recibiu a entidade Down Pontevedra, xunto recoñecida polo seu apoio a este programa de integración social. O seu presidente recibía o recoñecemento da man da Infanta Elena e sinalaba a importante labor que dende Xuntos levan a cabo pola integración. Hoy recibimos de la Fundación Mapfre, dentro del programa Juntos Somos Capaces, un reconocimiento que es muy importante no solo para nosotros, sino también para el resto de entidades Down de Galicia y del resto de España, que trabajan sin descanso por tratar de lograr la igualdad de oportunidades y tratar también de conseguir la plena inclusión de estas personas en todos los ambientes en los que se desarrolla su vida. No evento tamén participaron Covadonga Toca, secretaria xeral de Emprego da Xunta de Galicia, e Telmo Martín, alcalde de Sanxenxo, entre outros. Xa ven, unha mañá diferente en Sanxenxo para todos estes premiados, que conseguen que día a día o mundo sexa un lugar mellor.